situación da nosa comarca evidencia de maneira clamorosa que efectos teñen as políticas da dereita, que se impoñen como medio para levar a cabo o saqueo social que padecemos. Hoxe, temos case un 80% máis de paro que en 2007, logo de que alrededor de 30.000 persoas perderan o seu posto de traballo. As estadísticas oficiais cifran o paro na área de Vigo en máis de 66.000 persoas, pero non sabemos que en realidade o nivel de desemprego é aínda maior. Por aquí houve unha destrución de emprego enorme, un emprego que se está creando en xeral, un emprego de moi baixa calidade, moi precario, e xunto con eso está a problemática tamén dos salarios, é dicir, estamos falando de que houve unha caída tamén no poder adquisitivo dos salarios moi importante, o tipo de emprego precario leva consigo tamén salarios baixos, e tanto é así que fundamentalmente o número de asalariados que están incrementando en Galiza son os asalariados con os ingresos realmente, uns ingresos anuales pois realmente irrisorios, como poden ser do orden de 1.800 euros. Non? Entón, parece-nos que ante un problema desta magnitude, que ten moito que ver, evidentemente, que as políticas que fixe o Partido Popular, as políticas a través das reformas ben da contratación, da negociación ou da negociación colectiva, e todas as políticas tamén da austeridade, intentando por todas as vías pois reducir os salarios da clase traballadora, bueno, pois lévanos a un escenario que nós entendemos que é moi grave e que hai que revertilo. Nós intentamos pola vía da iniciativa legislativa popular que levamos ao Parlamento Galego e que foi rexeitada cos votos do Partido Popular, pois por xa en riba da mesa e publicamente a existencia de medidas, de propostas concretas para o crecemento económico e a creación de emprego, e ora o que pretendemos é darlle continuidade a eso a través das comarcas e dos sectores pola vía tamén de facer propostas e programas concretos reivindicativos sobre mellora na calidade da na calidade do traballo e tamén para crear emprego e emprego de calidade. Entón estamos nesa campaña que, xa digo, manteremos durante o ano 2015 con convocatorias moi determinadas, en datas xa moi especiales para nós, como poden ser o 8, 10 de marzo, o 1 de maio, pero despois a maiores nas comarcas faremos tamén mobilizacións específicas e mesmo estamos valorando de convocar en algún momento no ano algunha mobilización de carácter nacional en torno a esta reivindicación.